Exército. Ola, parroquia! Benvidos e benvidas outra semaniña máis ao Exército Meque Meque, un programa feito para esa persoa que decía que lle seía sempre malos exames e despois sacaba unhas notazas. Para ti vai este programa. E hoxe imos a poñernos a proba, imos testear, imos a padecernos de moita xente esta semana, porque esta semana están sendo as oposicións a nivel galego. Hai moitas persoas e moitos mequemeques que están moi concentrados e concentradas en sacar a súa esperada, desexada oposición. E para falar de oposicións, estou rodeado das mellores persoas que nunca foron a unha oposición, pero que controlan moito. Estou falando de Lidia Veiga e Miguel Gómez Abad. Eu sí que fun. Ti sí que foches a unhas oposicións. Eu sí que fun. Sigue aquí, así que significa que non... No, porque son de indefinido, un contrato indefinido. Bueno, é verdad, ti... Claro. Eso se contaría como unha oposición? Home, eu tiven que facer un examen, presentarme, competir con outras persoas e... Para un traballo público. Era un traballo público, de verán, 2 meses. O que pasa é que 2 meses, se teño un contrato indefinido de por vida, ata que decida... Pero foron jodidas igualmente. No. Animan xente, No, por eso estou animando xente. Non lle quiter xente. mérito. No, o sea, foron moi accesibles, un contrato de goberno local, un concello. Pero non só aplicaches a ese tipo de oposicións, tamén miraches outras oposicións. Mirei outras, outras que eran un poquinho máis complicadas, pero non tanto. Aquí non vamos ir ás de registrador da propiedade o notario. Solo Mariano pode... Mira, pero sen opos estás traballando na uni. Pero porque non se necesita... Tocaches un tema... Non vai exactamente por opos. Bueno, pero me refiero que a veces tamén podes chegar a certos lugares sin oposición. O sea, hai concursos de méritos e tal, pero non son opos, exactamente. Claro, pero bueno. As persoas que conseguiron a súa praza na oposición non estarían nada contentas escoitando ahora mismo. No, pero non ten un puesto... Perfecto. Jolín, Miguel non ten un puesto fijo, claro. No, eu ano que ven igual non estou ali. De feito, o máis probable que non este. Gustalle estar no limbo. E ti unha vez probaches aí... Limbo, cintura, rodilla, piso, baja, pasa, limbo... Iba a dicir, hoxe neste programa Lidia ten que falar doble para recuperar o tempo perdido do anterior. No. Sí, claro, porque así compensa, non é xusto. Mira, tú veches un programa para poder falar, tío, que non falas en todos os programas pero, e non o aproveitaches. No, sí que aproveitamos, o que pasa é que non fixemos contido de calidade. Eu trouxen 2 páginas das cales. Eu estou pensando realmente cambialo, porque... A quen? Home, é que me está fallando constantemente, sí. Claro. Se eu fago un programa contigo e sae ben, e fago un programa con outras persoas e sae ben, se cando fago con Miguel, algo está fallando. Pero saleu mal. É que vai carallo, é el, que é un pesimista. Sí. Miguel, tío. Son un pesimista empedernido, sempre penso mal e se mira, logo sai ben... as oposicións a pesimista... Gáñalas. No, pero eu cando fun... Isto xa de práctica habitual nos meus exámenes. Eu iba pensando no peor e chegaba ali, o vía, se me baixaban os nervios porque era mellor do que eu pensaba, porque eu pensaba algo totalmente oscuro e pesadillesco. E chegaba ali e non era para tanto os exámenes. Entón, entraba, o leía, relaxación total, como... Eu pensaba que iba a unha guerra. Ibas que as expectativas, claro. É que iso afecta. Eu creo que moitas das persoas que escoitan os meque que hai moita xente de oposición non pensa o mesmo. No, realmente para eles e para elas está sendo... A vida. Vai selles a vida aí. Temos que pensar que unha persoa opositora dedica un ano da súa vida... Ou máis. Ou máis. Pero bueno, se non tes sorte de primeiras se non hai exames cada ano, sí. Pero suelen ser cada ano, non? Pois dedican un ano da súa vida a intentar aprobar só un exame. Total. Que se xoga todo en 1-2 días. É unha movida. Bueno, e se nos exámenes esos por encima hai algún tipo de movidicas porque pasou. Estás insinuando... Bueno, eu non vou a meterme aquí en líos, pero eu sei que o ano pasado nas de penitenciaria dan aí exames. Houbo problemillas e están aínda a resolver o asunto. É que imagino hai que protestar, que collen a reclusos e te poñen aí a facer probas con recursos e un sacou. No, pero que estás dicindo que hai xente que fai trampas. Eu pensei que hoxe o programa iba sobre o PSOE e o PP.
Actualidade. E dixen, hostia, Carlos, quedamos en non meternos no berenjenal, sabes? En plan, Porque esa xente Queres falar do PSOE e do PP? dixen, Da a crisis que oposición. está vendo. Bueno, pues falamos da oposición, a ver que... Pues vale, e de repente empecé a ler a escaleta e dixen, espérate que a cousa vai doutra movida. Ai, mamá. Claro, non é esa oposición, claro. Claro. Es que hai moitas oposicións, sabes? Oposición a que? Ao réxime, oposición a Pedro Rosanxe, Claro, oposición a a ver. que? A oposición a que haxa oposicións. Claro. Hai xente que é antioposicións. Claro, que a dedo, todo a dedo. Está, Veña, como xa expliquei, estamos falando que é unha proba que hai que pasar. E as persoas que se dedican a facer as oposicións de profesión opositor, porque pasa, hai xente Oposicionista, claro. que se di que son opositores. hinchan o peito e non pasa nada, é verdade, é lexítimo, é pero, lexítimo. pero é un mundo. As persoas que opositan realmente, as que opositan de verdade, as que son Sí, eu- opuzulo, e destas cousas Really que imos falar. opositoiters. Sí, para eles, dende que empezan a opositar, o seu mundo cambia. E, por Total. exemplo, utilizan terminoloxía propia, como opozulo, Que é o pozulo? Ah, como a pozulo? túa office de casa totalmente. na que estás aí 24/7. É un zulo, están metidos aí dentro. Opomozo ou opomoza, Uf, que chungo. que realmente... Pobriño. Claro, claro. Amor en tiempos de posición. Pode ser unha buena telenovela, Unha boa curta aí, Unha boa telenovela, que curte, eso necesitas capítulos e capítulos. Es como a de Amor en tiempos Non de te guerra. creas, pues, porque sería exactamente todos los días o mismo. Bueno, Entonces, pues ao en mellor bucle, como- pica de ritmo. en bucle con 3 conversaciones anodinas constantemente. Pero e xa está. é complicado. Sí. Estar aguantando, porque ao final non é só esa persoa De que feito- oposita, toda a familia ao mellor está opositando. Hai rupturas por culpa das Sí, oposicións. Total. sí. E que máis E palabras? tamén, non sei, opocoche? Opo coche, Non sei, opocomida, opoplanning, opo fluorescente, opo... opo clip. Pero eu imagino un pouco como o prefixo euro, non? Que a Unión Europea lle pon euro a todo, Sí. euro esposas, euro... Opo algo. Opo algo todo. Me gusta. Non Vale. sei se coñecedes algunha. Algúnha que? Algunha palabra con opo. No, pero podemos inventar. Podemos inventar. Opo frustración ten que ser increíble. Opo por ejemplo. frustración. Sí, opo frustración. Gústame queda. moitísimo. E Opo frustración. explica moi ben o colectivo. Sí, sinteríanse moi Tedes que estar cansadísimos e cansadísimas. Eu desde aquí mando vos un fuerte aperto, iba a dicir unha fuerte aperta. Unha opo aperta. Unha opo aperta. Como Opo é? aperta, o- vale. Unha opo aperta. Como é? En que se diferencia dunha aperta normal? Pois levará máis contido Porque, emocional. mira, porque o síntelo doble. Sí, ata É que casi entre un pésame e unha aperta. Pero non pode durar moito, porque igual te aparte e te di, teño que ir a estudar, déixame en paz. Claro. É que hai que saber convivir coas persoas opositoras, porque moitas persoas pensan que esas opositoras e opositores son persoas normais e non o son. Non o Son son. enfermos. No, E hai que ter son cuidado co que se lle di. Claro, e a iso imos a ir. Ah, vale. Frases que non se lle deben dicir a un opositora. Eu teño aquí Eu teño unha, unhas eu teño unha. recopiladas. Eu teño a mellor de todas. Fixos deberes, Eu profe, teño mira. unha, A ver. solo unha, A tajante. ver. Ti non vales para opositar. Correcto, esta é unha que tiña, por exemplo, aquí. A primeira. Sí. A Un min- de 9, A min esa dixeronme sempre toda a vida, que eu non valía para iso. É que como che sentaba? Ti non vales para opositar, pero por qué? Sí, porque sou sea, porque seré que inquieto, como que- porque non me que- dou centrado, porque non me dou eu non aguanto 3 horas sentado. Claro. Ya, pero xa como cando digo Tres que eres horas. Leo e me din, non pareces Leo. Mira, sácate de aí. 3 horas dixo para estudar, cando un opositor a mí está 10 horas ou Depende máis. da posición. Claro. Se un C1 ou un C2, tío... Por exemplo, De chill. recentemente saiu unas noticias, non sei se vistedes, que era o notario máis novo de España. Sí. Con Vino na voz de 24 Galicia. anos. Sí, sí, eso foi polémico, a noticia, foi polémica, Sí. porque o tipo... E como tivo fixo? Sacou unha nun ano, ¿no? Claro, E o tivo tipo non se iba da casa. E tivo unhas declaracións de que, rollo, en Que plan... Sí, non biches o No, tipo, no, que a no. máis da voz de Galicia, de forma pretenciosa, colleu, entrecomillado, sabes, mítico titular de o que di, non sacado de contexto porque o di, Pero clickbait aí. un rollo clickbait. E o tipo dixo que sacou as oposicións gracias a que, o sea, que se tivera como moza non as daría quitado. A ver, E houve moitísima polémica porque dixo eso. Podería pasar. E o tipo na foto salía super palidiucho, rollo vampiro, e a xente meténdose con él. Pues, e quen te hizo de comer? Facéndolle Tu unha madre. transfusión de sangre ao lado Sí. mentras estudiaba. Non tomaches o así. sol, non sei que. el tamén o dicía que se non fora polos seus pais tamén non a sacaría. Claro, quen lle fixo de comer a ese Claro. chaval? Bueno, pero Para isto estar 12 horas, é como 12 horas todo. estudando, joder. Bendita a axuda en general da familia e dos amigos É e que amigas para poder alcanzar calquer tipo de cuestión. Eu, a non ser por moitísima xente da miña vida, non estaría onde estou a nivel profesional. Seguro, seguro. Claro,
Claro, é que alguén lle ten que facer a comida, lle ten que facer a cama, non sei. Ademais, 12 horas, eso é imposible ter 12 horas efectivas de estudo. A ver, Estará Si te organizas mirando cousas, efectiva foi porque o tipo nun ano e medio sacou unha plaza super chunga. Bueno, é un coeficiente intelectual bastante alto, Eu probablemente. non vía moi listo. No, pero igual ten capacidade de... Porque hai xente que vale para opositar. Antes te dicía a frase de ti vales e non vales, e iso é unha cousa dura, pero hai xente que non ten retención. Eu digo a min mesmo. Eu non valdería. eu non valo. No, eu tampouco. Eu non teño teño memoria visual. Así nos vai. Memoria espacial visual, pero eu non teño memoria de... Pero para esos esquemas. Eu tamén sou moi visual e facíame esquemas. Que pasa? Que non podes facer esquemas Claro. de 1700 70 páginas. Eu sei que se sabes? pode O sea, adestrar non- esa memoria, se pode adestrar a memoria de, o sea, a memoria básica de coller e memorizar tomos e temas e tal, pero eu non. Vamos a decir máis non podo frases que nunca lle debedes decir a un opositora. Pero si es me que te es que lle decir yo. Claro. Se que Eso é vanche dar un hostia como un Devolven mundo. xa. Sí, sí, Bueno. porque se enfadan moitísimo. Normal. Por exemplo, que fas todo o día? Non llo digades nunca. Pero descansa un pouco, relájate. Nunca. Prohibido. Prohibidísimo. Prohibido decir relajar eso. a xente. O fillo de Manuela pasou a primeira. Eso es mierda, Eso es, eres com- mierda, Comparación, no, mal. Ou a de... Esa é seguro chunga, que aprobas porque co lista que eres non poños expectativas na rapaza, José Manuel, porque con mellor é lista, pero non aproba a primeira síntese fatal porque pensa que por non aprobar non é lista. Claro, Vales e- igual, Valentina. Valentina, non sei quen és, pero... Eu tampouco. Dalle pero- duro. Valentina, queremos te. Dalle, non desistas. Con estudar un pouco cada día xa chega. Eso é moi ti. Eu 3 horas máximo. De 3 horas máximo. Sí, logo peto, sabes? Non memorizo, tío. Logo teño que ir logo relaxarme, verme unha peli. Despois, unha cousa que di miña boa, e isto a mí encantoume, porque a señora dixo con boa corazón. A ver, que dixo? Non pode ser tan difícil, porque con saber as 4 reglas, xa está. Cales son as 4 reglas? Sumar, restar, multiplicar e dividir. Claro. E para ela, eso é opositar. E me encantoume, foi como unha tenrura de... Ai, miña pobre, sabes, para ela é o difícil. Pois ten razón, porque sí. esa é a capacidade de saber o que pode caer e quitarlle o que non creas que pode caer. Facendo así matemáticas, sabes, vos aprender Este tema non, este tema... Pero xente que descarta Eu temas. conozo de xente que foi a que lle leran as mans para ver si había posibilidade de saber que temas caían, Eso, Xente que foi... funcionou. Eu creo que non. Ah, vale. Non volvín saber de noticia sempre de se eso. xoga sí, con esa sí. pecaresca. Ofrecerse aos santos. Sempre se xoga ca Puñoslle unha veliña a Virgen do Rendal. Pero O do sempre Carme. hai temas que non se estudan. Porque os deixas, porque tes... Ese varios tipos de opositores. O sea, Hai xente que arrisca. Claro. Eu coñezo xente que estuda o mellor 2 temas e tocou un deses temas. Ah. Esa cara ou non? No, pero eu digo, por exemplo, de 70 temas, te estudias pues, a mitad. Sí. Pero iso é ir... Arriscaste. Tirarte un triple... Sí. Pero a como mitad mundo. full, esa mitad. A full, pero Sí, te sí, tiras pe- un pero triple. que te Eu sei a arriscas. xente que lle saiu ben. Sí, E sí, sí, isto sí. isto hai xente que lle va a sentar moi mal. Saber que hai persoas que lle saiu ben eso. Eu solo sei que eu o ano pasado estaba atento a unhas oposicións e tocaron 2 números seguidos. Sí, é dicir, que se estudaches de mitad arriba, algo pasou aquí. Por que ris tanto? Non Porque rías tanto. había un rum, non? Sí, igual un WhatsApp é o meu. Seguro este. Vibrou, perdona. Pensei que fixera unha trasnada. Que falta de profesionalidade. Martín, estaba... Despois, outras frases, remato rápido, cantos opositores hai, non? Pregúntase, miles? Uf, imposible sacalas. Sí. porque Estalo tomando demasiado en serio. vas tornar tola. Baixa unha marcha. Sí. Por favor. Ánimo, que seguro que da próxima vai, que é un pouco o que dicías ti antes. Ánimo, veña. Xa ves. Vala sacar. Ou a mítica de xa asumir e logo, e se non aprobas, que vas facer? No, Tipo, sí. tes un plan B, por favor, déxame centrarme no A, que abondo teño concentrarme no A. Tranquilo que sempre che quedará o bar do teu tío Paco, sabes? Sí. Pero non pasa nada. Eso está bastante ben, a verdade. E despois dicías ti moi ben que se te organizas, podes aí todo para diante. Hombre, por supuesto. E claro, hai dous tipos... Ou no, e se non sale non pasa nada. Claro. Pero hai dous Que tipos... pouco me queme que se estamos sendo neste programa, Bueno, eu creo que falar das posicións xa é tristísimo. Pero hai dous tipos de persoas. Isto ao mellor aí é onde van a parte meque. Que hai influencers de oposicións. Como é isto? Sí, Dache sí. tempo a facer vídeos do que estás opositando. Ese é o rollo. Hai influencers... Hai xente que se organiza Pero demasiado igual, ben. pero Eu igual esa podo, xente dame non está cringe, igual esa xente non está opositando, dedícase a ser influencer de oposicións. eso podría Claro, ser. sabes, o sea, influencer de oposicións, Pues, pero non oye, oposita. No, escúchame, páganlle. Claro, as academias de tal. As tal. academias páganlle. Os subrayadores tamén. Sí. Iso é un vicio.
Cuidado co subrayador. Pero eu non necesito... Non nos chupedes No. nin os metades no nariz. Pero eu non necesito opositar para xogar con subrayadores. Eu sempre... Pero para ter ao mellor 25 e usar os 25, sí. Sí, eso é brutal. Si non, non nos compraría. É brutal. Home, claro. Pero sí, eso, hai diferentes opositores. Hai, por exemplo, que falábamos agora, non? Esos opositores influencers que se levantan ás 6 da mañán, fan yoga, fan un planning, fan comodoros. Como? Comodoros. Que Como? é eso? Comodoros. Os comodoros son, non sei se o digo ben, dice comodoro, creo. Son espazos de tempo onde ti estudas e descansas. Estudas e descansas. Comodoros. Sí. Encántame. Eu creo que sí. Ti eres Pero moi que, desarrollo, é que máis horas non É que a mí significa... extrañame que ti non fagas No, esas o cosas. sea, fago, Mais pero horas non non sabía significa que se lle mellor. chamaran comodoros. Eu estou a favor desas cosas de... Porque máis horas non significa mellor. É o que te Non. decía antes. Porque hai xente que hincha o peito e eu estou 12 horas ou 14. Bueno, Eu trouxemos preparados 3 consellos Dalle. moi básicos, no? Que sei que odiades que vos dean consellos, estades hasta as narices dos consellos xa de oposicións probablemente, no? Pero eu traio-vos un que xa o sabedes que é estudiar 45 minutos, parar 15. Un 45, isto é un comodoro, Un no? comodoro. Moi bien. Pois entonces, dirás ti, que fago nos 15 minutos que teño de descanso? Douvos 3 opcións. Unha, ver un capítulo de Shin-chan. Pensei que iba a decir do meque, pero bueno. 2, non dá tempo. cagarte en todo como nevado, ¿no? En plan, porque nevado tiña unha cara de amargado todo o día. Podes utilizar esos 15 minutos para estar amargado e amargada. Xa está, puto, nada máis. E por último, podes darlle de hostias a un cojín como a nené. Descargar a rabia, a furia. Sabes? En plan, penso que son como 3 consellos guais de parte dos mequemeques, ¿no? Como cagarse en todo, pegarlle a un cojín, nunca a nadie, aos cojines sí, intenta gestionar aí esa violencia, o mellor é porque hai algo que non está ben gestionado aí, pero Pero sempre que sai a violencia é malo. Sempre, aunque non sexa a unha persoa. Si ella a veces hai que descargar. Xa, pero... E a mellor esa persona non ten tempo para ir a jiu-jitsu ou Claro, a pero sí. kickboxing. Estás en modo ping-pong aí, Claro. mirando para un lado e mirando para outro. Claro. Non sei. Ti tes algún consello para darlle No, aos meque eu opositores? logo cando me dixes 3 minutos... Opo meque. No, eso non Opo queda ben. no, eso Meque opositor. Eu facía outro, pero non para estudiar as oposicións. Estou xa falando de primaria, de bachiller, que a min costábame estudiar como unha bandida, pero muchísimo. Tiña un problema para a sempre tuve e teño moitísimo problema para a memorización. Joder, Joder. é actriz. Cóstame a Dios, Teño, pero Sí. sí, aparte de que teño co tema da dislexia e tal, é unha movida que flipas. Pero eu, que facía? Aparte de moitísimas reglas mnemotécnicas constantemente, facía coreografías tipo, no, en plan, pues, sobre calquer tipo de tema de historia, pues, se non me acordaba de algún nombre, pues intentaba aplicarlle como unha coreografía Oh, para que... Pardo Cela. Morri unha Enrique, Sí, Enrique exacto. VII. Sí, as guerras dos irmandiños, tal. Ti viría ti nun exame, Sabes, eu para acordarme de esa movida, pero é todo mental. Ves, si fas eso non son 12 horas efectivas, porque estás co coreografía unha hora, logo memorizando... Para min sí, porque me daba po 5, era efectivo, era. Sí, bueno, era... Claro, e despois había a siguiente que eran as recompensas, eso non fallaba nunca. Iba poñendo un lacasito por parágrafo. Por parágrafo estudiado. Entonces era, estudiábamos un parágrafo, lacasito. Outro, lacasito. O ciclo do vicio do chocolate. Ti valo decir ti ou valo decir eu? No, non Dillo, acabei dillo. gorda, vale? Non acabei... No, Ah, no. non ia meterme. Ti que facías para un tema así, unha recompensa? Porque eu... No. Eso- Dío ti. Suelta ti, que eu xa falei moito no anterior programa. Que estás me ocurrindo algo bastante grave, Espero que non sea eso. Unha ia a dormir? No, a dormir no ao seguinte tema. O seguinte tema. Claro, por supuesto. Pero Ya- a que funcionaba? Bueno, porque descargabas energía. Sí. Ves, eu prefiro facer eso Pero- antes que Pode ser prefiero facer eso interesante. antes Que pegarlle un que cojín. pegarlle un cojín. ¿sabes? Bueno. Pero- sí. pero Estoy eu de creo acuerdo. que Creo esto- que es más Isto é sano. algo que sí que se fala, pero que non se di moi públicamente. se fala na masculinidade, Sí. iso, algo así. Ou Eu creo que nos é algo círculos normal. Nunca escoitei do locasito. Bueno, porque é un rollo para desconectar. Que fago? Pois toco unha cuna. Pois sí, ten Tamén, sentido. tamén pode ser. Eu tampouco Que vou dicir que seguramente non o fixen cando tamén o pero fixen. seguramente Home, tamén non hai. era algo mecánico. De, acabei o tema dos ditongos, sabes? En plan, Sí, no. totalmente premeditado, apuntado nun papel, sabes, no calendario, post, aquí teño que tocarme. Imagíname que, sabes, en plan, levas Despois- unhas cantas e O dis, potocamiento.
Pero decir, hostia, que me quedan Claro, moito temas. o sea, pero eso, Joder. Eso é un tema tamén para falar, o sea, non hai que renunciar á sexualidade durante a oposición, porque pode axudarte a reter O que pasa é que a mellor está a libido... Claro, tamén. Claro, pero por eso hai que traballar eso tamén. No, é verdade, é verdade. Pero, é No, dicir, estou de acordo, estou de tamén eu que distía a oposición, a xente esa como se mete no zulo, no seu mundo e tal. Pero tamén é o que apunta Pero non, Lidia, o mundo non se acaba, que, sabes? Que tamén se che baixa todo. Non tes ganas. Pois moi mal. Pero iso é porque tamén están os chakras descolocados, hai que tamén colocalos. Sí, sí. Pois a mí Como o- se fai? De puta idea, pero Claro. tú colocas. Podíamos montar un negocio buenísimo Bueno, que pues- sería como traer a xente que opositou volvelos á vida normal. Ou Claro. por reinserción. Ou por residencia. Claro, sí, como Sí. aquel que se va Ou un- por proxecto hombre. como que aquel que volve con jet lag, sabes? Como Sí. que lle queda aí algo detrás e o arrastra e hai que quitarlo de encima. Por exemplo, falando de eso, como mellor Meditacións guiadas para xente que está intentando... Reinsertarnos en a sociedade. Ten un sí, sono sí. trastocado, non se alimenta ben. Total. Pois, ollo, Non se dá relacionado socialmente como lle gustaría porque evidentemente tú estás Sí. estudiando unha oposición e sinteste super culpable por estar Claro. gastando tempo de ocio en vez de estudiar, que é unha movida. Hai que ensinarlle a volver a montar en bici, estas cousas. Sí, sí. A falar, a andar, A falar, comer, claro. todo. Sí. Despois é certo tamén que hai certas persoas que opositan que teñen un ego de eu son opositor, estou estudiando moitos sí? temas. E estou por encima Sí, de ti. sí, sí. porque- Moral, Hostia. son intelectualmente superior. Non conocín a ningún tipo de bichería así, Bueno, claro, que depende Pero que eso, titulación pero eso en sexa. todos os sectores, esa prepotencia está en todos lados, sabes? No, pero é certo que non é en todas as oposicións. Por exemplo, Hombre, seguramente sean nas no, xurídicas. nun a un ou algo así. No, xurídicas. Ah, Temas nas de xurídica. xurídicas, vale. Ai, pois eu coñezo unha amiga que lle mando un bico desde aquí enorme, Cayetana, que ten que estar a pobre... Cayetana, claramente estudiou Dereito. Sí. E máster en No, abogacía. pero no, Era- o nombre non dita da persona, te lo juro por mi vida. Cayetana, mandoche por aquí, e que creo que está para facer agora xusto, se non é agora, outro dos exámenes, porque vai pa jueza. Cayetana. Cantos anos ten Cayetana? 25? Carallo. 25. Moi buena. Carallo, Cayetana. Como pases o segundo exame... No, vai moi ben, é unha crack, seguro que sí. Mandamoslle boas vibras, Iso es. miquis para ti. Pero bueno, que... Chamámoslle CAE, Cae. Kai. que é máis noso, así como máis, Vale. sabes? Digimon, Kai. Despois está a rutina real, que moitas veces a rutina real é unha persoa que se intenta organizar, pero que non dá. Ya. Porque a mellor tes o cerebelo fundido e tens que estudiar ás 10, pero que ás 10 non che apetece. Ya ves. Estás aí coas neuronas botando fume, Claro. fume, e non arranca. Sí, demencia frontotemporal. Eu que tiño claro que tería que irme fora da casa para estudar. Tiño claro, no, clarísimo. Eso é debate tamén. Son Estudiar incapaz de estudar na casa. O Ese- sea, cousas pequenas sí, pero se teño que estar moito tempo, necesito estar como en algún sitio probablemente público para centrarme e non distraerme. Porque na casa teño moitísimas distraccións. Demasiadas. Eso é debate, porque hai xente que prefire estar na casa e outro que prefire as bibliotecas, e iso sempre foi así. Eu, a verdad, prefiro estar na casa, pero se me den de ir a unha biblioteca, vou. Eu casi suspendo a selectividade por culpa de ir á biblioteca. A cal fuches a Conchi. A Conchi. Claro, que aí claro, hai moita, eu- demasiada distracción tamén. Sí, claro, non podía parar. Se puidera, ao mellor non estudiaba os temas. Contanos. Tedes top 5 cousas para non estudar? Top 5 cousas para non estudiar, pero isto acabas de sacalo da manga totalmente. Estaba a punto Eso de non escaleta. estaba no, isto foi unha sorpresa. No, estaba na escaleta. Eu top 5 non, pero eu teño unha, pero eu que eu non Para, o de procrastinar. Correcto. Claro, Joder, fala con propiedad. Pero é por que eu, favor. É que eu, como as oposicións, vexo que é algo a futuro, non? É algo que está aí, que non sabe se vai sair ou non vai sair, o sea, a mí eso todo o futuro me dá medo, entonces non penso nel, entonces eu sempre vivo no presente, porque é onde estamos e somos. Carpe diem e todas estas cousas. Claro, Tempo entonces, fluye. como eu entendo moito e sinto moito o presente, non concibo as oposicións como tal. Entonces, sempre me castigo no sentido de non podo ir por aí, ese non é o camiño porque estou sacrificando e hipoticando o meu presente para algo que non sei se vai ser ou non. Entonces, Uf, pero a vida é eso, xa Mira, sei que a vida escuta. tamén hai que pensar no futuro, hai que ter plans e todo o que digas, pero joder, non me dá a veces, lo sinto, e igual non madurei aínda o suficiente. O sinto. Bueno, ou é unha forma de ver a vida. Tamén, claro. Mira, eu estudiar non me gusta, gustame aprender. Claro. Que pelota. Este é a mítica. E os profesores, que vai os profesores junto a tirarlle toda a bata. Oítame. A mí non me gusta estudiar, me gusta ir a tua clase a aprender todo. Oítame, teño a miña razón. E le dá la nisto. chapita de Boy Scout. Eu, polo de agora, estudiar estudio o que teño que estudiar.
non máis, non menos, pero non penso ahora facer unha oposición. A mí en algún momento digo, necesito facer a oposición porque quero outro tipo de vida, non? Isto é así. Pero o que me gusta sobre todo, mira, todos estes mensajitos de Tinder, porque ya está sonando o teléfono a Miguel. No, esta vez non foi, é Grindr. É Tinder. Es Grindr. É Grindr. Ahora entendemos por que deixou de mandar as respostas a chica. A ver, no, bueno, retomamos hoxe, tirado 3 seguidas, se queres. Vale. E acabamos xa. E punto, E xa está, despachado, veña, perdón. pero eso que nada, Perdón, que eu dito que eu non teño, o sea, toda a miña razón para non estudiar. Non me gusta estudar por estudar. Eu teño un trauma enorme con memorizar e con chapar. A que Non seguro podo. que se tes que saber algo sobre un tema e tes que aprendelo porque che dá a gana, o estudas mellor se che digo en contra de un exame, tes que aprender un exame. Por supuestísimo. Por supuesto. Mira, pero ¿qué está pasando? Nada, que me vibra o móvil. Vibra xa tío. Eres tío culpable. No, era ele ao principio, pero a min tamén. Claro, ves, aquí ninguén é trigo limpio. Mira, aquí nadie deberíamos Aquí de poñer a estudiar unhas oposicións porque definitivamente Esto, profesionales da radio non somos. Para nada. Todos temos merda, todos temos cousas detrás. Martín tamén opositou recentemente. Pode aportar cousas, Martín. Sí, é verdad. Sí, podo aportar unha cousa. Falan- Hai unha lei no audiovisual que é que se sona un móvil, págase unha volta. Aquí sonaron varios, Sí. así que hai que pagar varias Pero- O voltas. meu non sonou que está apagado. Imos a sair borrachos. Pero que che vai dicir? A túa experiencia tamén, porque a túa experiencia é moi diferente ao que a xente habitualmente está pois o que coñece, bueno, porque ti opositaches para cámara. Sí, Joder, Pero- Que é o que máis che gusta, o flash, o on, off? Manexou aí unha grúa tochísima, pero que non paran. Tres rondas, nos tres rondas. Eu non son o que está. Eu o mío xa o calmei o meu móvil. Vibra tanto. mete- Manexou unha grúa para opositar. En plan, proba manexar un guindastre. Hombre, Home, logo. pero ti que te pensas? Ten que ser Un práctico. saludito aquí para todos os cámaras. Me cago en Dios. Claro. Sí, sí. Eu só digo que se están desviando do tema, que nos deben unhas cañas. Deben Lidia. unhas cañas. Tomámosla despois sin problema. pero Dalle explica aí, cando sone outra vez o darlle o chintófono que tiñas preparado hoxe para tocar nas pelotas. Sí. Pero agora non. Pero conta a túa experiencia. Jová, non sei, Sí, que queres che conte? Mira, conto lego, porque non se decide. O chaval marchou a Madrid un Sí. día Que ti vala a facer unhas oposicións. Vala contar mal, ti. No. Marchou a facer unhas oposicións. O tipo marchou antes do exame Ou tipo, como se non estivera aquí. porque perdía o tren Saiu de festa. e Aprobou. sacou moi boa nota. Porque é un No, crack. a ver, Temos o mellor do mellor aquí. Sin Tema- estudar. O tema é que o exame teórico, primeiro había unha proba teórica, os 800 millores que tiñen que aprobar, se non contaba, e Asu. pasaban a práctica. Había 1800 anotados, presentáronse 1200 e había 3 horas para o exame, de 5 a 8. Empezaron tarde. Eu salía mo último tren ás 7:15, creo que era, e tiña que salir ás 6:30 do exame. Dixen, vale, son 3 horas, teño hora e media. A metade das 5 ás 6:30, hora e media. Simplemente teño que ir o doble de rápido. Pero, Simplemente. pero Añadindo presión. Sí, pero o problema foi cando empeza. Chegamos ás 5, non entramos. Son as 5:05, non entramos. Son as 5:10, non entramos. Son as 5:15, non entramos. Me cago en... E ao final fixe un exame en 50 minutos. Vamos. Hostia. E aprobamos 200 e algo. Que máquina, se chegas a estudar máis facendo Mais, todo. ese non estudei nada. Claro, por eso, O sea, se chegas a estudiar algo. Xente, desde aquí ese fun animámosvos a a non probar. facer o que fixo Martín, porque normalmente non sale ben, vale? Entonces non fagades isto nas casas. Non había unha serie de anime ou algo así que era sobre un profesor que fai unhas oposicións, saca a mellor nota de Xapón, pero chega todo fostiado porque lle meteron tiros ou algo así. Meter un tiro. Nin idea. Ti, eso soñacho No, a un ver, tonto. No, existe. É como, a ver, é un anime que empeza un profesor, un chaval que vai a unhas oposicións de Sí. profesor en Xapón, como que tuvo problemas e lle dispararon, deron unha paliza, fai o exame, saca a mellor nota de Xapón despois E morre. No, é profesor, e fai locuras no instituto. Como En que plan- leva os chavales a unha praia e de repente hai unha bomba da Segunda Guerra Mundial e intentan explotar, cosas así. Hai que buscar o título Sí, isto. está guai, Vai. Irin días 3 preguntas. Que tres preguntas. Vale, vamos a facer que xa pasamos o tempo, así que di Eu quería... as 3 preguntas.
No, eu traía unha pequeniña sección, como sempre, pero non hai por onde metela, non? Queda un minuto. Non hai por Queda onde un metela. Pois iba che gustar a ti, porque comparaba aos opositores cos Jedais. Cos nazis. Cos logo- Jedais? Ai, pois diría Sí, que me sí. está interesando. Pero unha flash, fai na flash. Vou intentar facer moi flash. Un pero turbo deses de Xavi. Opo turbo. Tartamudear e comerme... porque o opositor, ao final, é para ir á administración, o sea, é ser funcionario, digamos, ¿no? A maior parte das oposicións. Para traballar pro Estado. Vale, pois para min, os Jedi son o que debía de ser un bo funcionario, pero que non o son, ao fin e al cabo. Por qué? Creo que o teño aquí. Porque, e o de, por exemplo, o que din dos Jedi, como era a frase esta de que un Jedi non pode amar porque o amor levache o medo e o medo levache o odio levache ao lado oscuro. Pois un opositor igual. No. É verdad. O sea, ten que apartarse deso, ten que illarse. Teñen maestros que lles enseñan a opositar, é verdad. Claro. E como que tamén persiguen a paz e o coñecemento, igual que os Jedi. Por que non montamos unha academia de oposicións que se chame o Templo Jedi? Ou Opo Jedi. No, Opo Jedi. Opo Jedi son Por exemplo, os Opo Jedi, Opo Jedi? Pues por a mí exemplo, sonábame como produtos os Jedi- de cosmética, mira, oye poda ou así. código, o teño aquí, rápido. Código, Rápido. O código Jedi. Os Jedi son os guardiáns da paz na galaxia, pois os funcionarios deberían de ser os guardiáns da paz no Estado. Non sei se o son ou non o son. Un Por policía. exemplo, os Jedis usan os seus poderes para defender e protexer, nunca para atacar a outros. Os funcionarios deberían de usar o seu poder para axudar os demais e nunca para poñer trabas. A veces nos poñen trabas, pero bueno. Pois eso era, a comparación iba un pouco por aí. Pois está ben feito. Sobre todo os da administración, moitísimo. Claro. Os Jedi sirven aos demais como un bo funcionario. Algúns o fan, outros non. En vez de, sabes, gobernar, en vez de, sabes, meter como as pullitas por detrás, enturbiar a galaxia, pois non debe de... Enturbiar a galaxia. Claro, un Jedi non fai eso, e un funcionario galaxia no código Jedi cambia galaxia por estado e te sai... O sea, tú dis que teñen que ser por vocación. Tú non podes opositar Claro. se non é por vocación, se non estás indo po inferno. En realidad tens que ter os microgalarianos estes dos Sí. Jedi para opositar. Claro, é que tens que ter unha forza interna Sí. descomunal para Bueno, estar aí. como os da oposición. O sea, hai que ter moita forza interna. Pois eso, traía un pouco así por encima, Ah. contigo un pouco por encima, pero traía eso. Pero como- moi ben, moi Vale. ben. Moi ben disertado. Sí. As tres preguntas para esa persoa misteriosa? No, estas preguntas tería que inventar máis agora. Foi invent. Que tería que inventar máis as preguntas, sí. Díxome, vou a decir tres preguntas. No, digo que o despacharíamos así rápido e tal e se acabou, pero... Cagouse. Cagouse. Que No, non me caguei. Pero invéntate algo aí. Teño que inventarme moitas cousas. Sácate aí un baile. No, tengo que inventarme... Vale, unha das preguntas é que esta persoa, bueno, quen sexa, quen queira, participar, como sempre, digo. Claro, estou aberto. Estou Free, free, abertísimo. totalmente Sí, sí, open. sí. Participar Martín, se quere. Martín pode participar e eu estaría, se acerta todo, eu quedo con el despois. Vale. A ver, todos os xubis que houbo. Esa é boa, Citar todos os xubis que houbo, que apareceron no exército Queríamos mequemeque. facer as máis funcos de Claro, Xui. entonces esta resposta nos sirve para nós para, sabes, para ter aí como tamén Vale. se acerta. Sempre aproveitándote. Claro, así temos como facemos logo o Excel, nós, de todos os xubis que houbo. Vale. A segunda? Non sei, axudádeme. Que lle podemos preguntar a esta Cal rapaza? foi o queixo que tomei eu que me fixo ganar? Estaba pensando O- neso, maldita Alida Vega. Pero que tomaste Sí. tres queixos. Sí, pero totalmente, Vale, o dos queixos, sí. Cales foron os queixos que trouxeches? Eu ainda me acordo cales eran. No, digo cal me fixo ganar. Todos. Todos. Tiñes Tiñes que acertar. Acertei os Acertaste tres, todos. é verdad. Vale, Sí. pero que diga os tres queixos. Eran tres, ¿no? Home, que aí acerto Os rápido, tres. pero bueno. Sí, bueno. Pues Incluso é que os ataches un por un, Ñao. Sí. Ño. Vale, esa segunda. A última, que creo que quedaba solo unha máis. Teño unha. Vale. Oh, Bueno, Martín, gracias pola Como colaboración. se move Está- unha grúa de cámara? Está moi de actualidade. A ver. Que pasou cando faltou Carlos? Houve un programa no que faltou Carlos. O Que terrible, pasou? Que pasou? Terrible. Nos Houve- fixemos un programa sin ti. No, Ah, No. Entonces, Miguel e Xubi sí. meu. intentaron facer unha cousa que lle saliu mal. Fatal. Que foi eso que intentaron facer? es verdad, pero eso foi, pero non é de actualidade, non é da primeira tempada ou por aí, non? Oh, hombre, se das tantas pistas. Pero estaba Estaba mentindo, despistando, estaba despistando. troleando. Sí, sí, O sea, estaba tampouco vamos a despistando. ser malos, o sea. Ala, aí quedan as tres preguntas. Ti pouco máis das os números xa.
Que? No, Eu regalo o meu número. 7, 2, 23. É que teño 2, vou dar o segundo. Vale. Claro. Que vos lo paso sin problema. Bueno, xa está, ¿no? Pois moi ben, se a persoa que quere, bueno, as persoas persoas. que Quen sexa, queiran quen sexa. participar, Eso, Correcto. se acertan, eu dou un número a todas as persoas que A todas as persoas que acerten. acerten. Turbias, non turbias. Sí. Opositoras, non opositoras. Sí. Total. Vale. Oposicións a número de Miguel. Pois, moi ben, se finí, creo que nos pasamos bastante, non? Canto No, nos pasamos? moi Non ben, tanto, 4 cinco minutos. ben, Bueno, cinco minutos. 3 minutos. Como me alegro. Houbo- Lo que menos nos pasamos, pero ainda non acabaste, acabade. Sí. Bueno, pois moitas grazas a Lidia, moitas grazas a Miguel, e moitas grazas a Martín. E ti, opositora, se nos estás escoitando, que che mandamos toda a nosa forza e o gallá esta semana, pois saias contento ou contenta dese exame de Sí. oposición. Así que nada, temos toda a fe posta en ti, Juan Pase o que Padawan. pase, síguenos escoitando, que nós vamos estar aquí sempre. Acompañamos de nas opos. Así que nada, queremos moito. Chao, chao. Abur.